Hola, soy un xente de primeiro xa. Vou falar do gato, que é protagonista no Gato con Botas. O gato é un felino carnívoro e un mamífero vertebrado cuadrúpedo, con respiración pulmonar. O seu nome científico é Felix silvestris catus. Os gatos poden ser de pelo corto ou pelo largo, e de diferentes cores. No Gato con Botas é un gato de pelo corto e de color aranxado. Os gatos comunícanse a través de maullido e ronroneo. En cambio, o Gato con Botas, como é un personaxe humanizado, fala como as persoas para comunicarse cos demais. Os gatos son grandes cazadores, teñen un forte instinto territorial e moi independentes. É un animal doméstico e moi limpo, pesan entre 2 e 7 kilos, viven entre 14 e 20 anos, durmen entre 12 e 16 horas, teñen un gran equilibrio, flexibilidade e agilidade. Camiñan a 4 patas e teñen 5 dedos nas extremidades anteriores e 4 nas posteriores. O gato con botas, o ser humanizado, andaba a dúas patas e levaba botas, que son as que lle dan o nome. Teñen unhas uñas fortes e afiadas. Teñen unha lingua áspera, a cola larga e as súas pupilas dilátanse para poder ver mellor na oscuridade. As súas orellas poden moverse unha independentemente da outra e xiralas 180 grados, polo que teñen unha gran audición. Son de natureza nocturna, polo que son máis hiperactivos a partir da tarde. Son vivíparos e teñen fecundación interna, a súa xestación dura 2 meses e traen entre unha e 7 crías.